Moitas grazas por vir e espero que disfrutedes deste concerto. Habitamos cápsulas asépticas, atrapados en rutinas unipersoais, engordados por bucles amorfos, con comida para levar. Pouco pan e mal circo é o antídoto que nos dan para calar esas voces que piden democracia real. Mentres un home no deserto observa as estrelas do ceo, cavila nos cambios do tempo que suscitan un futuro incerto. E a terra en Oriente protesta, láiase das súas fendas, das nucleares e das guerras que lle manteñen as veas abertas. Arriba a casa humillado, cargando con outro fracaso. Volva vostede, mañán se cadra, xa o chamaremos. Isto que hai, ela ou a niña, e aforra un suspiro. Hai xa tanto tempo que veu seu marido sen rumbo a deriva, pedindo esmola, sen soños que o fagan sorrir outra volta. Mentres un home no deserto imagina con ollos expertos o voo dun millón de bolboretas, transformando co seu aleteo. E a terra en Oriente protesta, láiase das súas fendas, das nucleares e das guerras que lle manteñen as veas abertas. E a terra en Oriente protesta, láiase das súas fendas, das nucleares e das guerras que lle manteñen as veas abertas. E o mar enfurecido brama, cuspindo mensaxes en garrafas.